quería comenzar diciendo que me encanta esta foto, porque é unha foto que fala de distintas administracións, de diferentes gobernos, que traballan xuntas e xuntos para potenciar a este territorio que é a provincia de Pontevedra e a cada un dos seus concellos. Xuntas e xuntos somos máis fortes e somos capaces de promover eventos deportivos do calado que é a Epic Race. Algo que naceu como un soño e que está totalmente materializado. Unha Epic Race que conta este ano con 300 participantes e unha Epic Race que novamente volve a ser un verdadeiro escaparate da nosa provincia. A Epic Race permite generar sinerxias entre os diferentes administracións, outros concellos e a propia Diputación, a cal lle agradecemos a colaboración porque sin ela sería bastante complicado poder sacar adiante isto. No noso caso, céntrase nun tramo que é a Ruta dos Muiños. A intención é poñela en valor. En Portas vai visitar pola zona de la Vía Verde, os Pazos. Pasa por donde nos organizamos unha festa tan importante como é a festa do Carneiro ao Espeto. As fervenzas de Liñares, as Ermidas, a Ponte Medieval de Pontanceu en Verducido son os puntos que onde vai pasar a prova e os que nos interesa promocionar. Un ano máis, pois eso, decididos a apostar pola Epic. Esperemos que siga en aumento e que siga con moito éxito. Sobre todo o que queremos dende aquí é desexalle moita sorte aos redondelans que sabemos que xa están escritos para participar nesta proba, que teña moita sorte e que alcancen a meta. Eu estou segura que quen participa na Epic Race un ano quere seguir participando porque non atopará noutro lugar espacios como os que se transitan nesta grande proba.